A ver, Duarte, ti xa tes porra para as eleccións autonómicas ou non? Teño, de feito, non cambiou significativamente desde a pandemia. Está máis ou menos estabilizada. Ajá. E ti que, Miguel? Tes porra ou non tes porra? Eu teño, queres que che diga? Sí, veña, cántame. A ver, eu doulle 40 ao PP, 16 ao PSDG, 13 ao BNG e 6 a Galicia en Común. E aí queda. Non entra ninguén máis. Non entra ninguén máis. Non entra nin Marea Galeguista, nin Vox, nin Ciudadanos. Dentro do meu abano de posibilidades é así un pouco a máis optimista pensando na pluralidade, pero sí, eu creo que se teño que elixir un resultado diría este. A ver, cal é a túa, Antón? A miña parécese, bueno, de feito, o resultado do PSDG temos o mesmo, que damos 16, pero eu doulle 41 ao PP, fronte a ti que das 40, eu doulle un máis, PSDG dá 16 os dous, o BNG ti daxe 13, eu dou 11, e ti a Galicia en Común daxe 6 e eu doulle 7, ou así un poquiño máis. Pero bueno, bastante aliñados, bastante xustos. Sí. Mirando os resultados históricos, o mellor a túa ten así algo de sentido, pero bueno, despois dunha pandemia nunca se sabe. Eu por iso optei por No, claro, arriscar. Son tempos volátiles. E eu non adoito gañar porras, tamén cho digo. Ou seja, moito falar de política, pero a hora de predicir son bastante desastres. Eu tampouco. Creo que acertara nas municipais de 2015. Creo que me achegara bastante. Fora dos que máis me achegara. Lembro que fixéramos unha porra no xornal, na opinión, e achegárame. Pero quitando esa, a verdade é que nunca tuve moita sorte, no? Pois ese teñen mérito, porque foran unhas eleccións volátiles. Sí, foron precisamente as eleccións que entraran todas as mareas, sí. Pero bueno, xa ves. Estaba cubrindo a actualidade política naquel momento, entón o mellor me veo así a inspiración de estar sobre o terreo. Claro. Moi metido no sarado. Bueno, pois estas son as nosas porras, pero queremos abrila a todos os nosos ouvintes. Así que imos facer un concurso, unha especie de concurso. Bueno, un concurso. Sí. Que imos sortear ou que ofrecemos? Que poñemos nós, Miguel? Unha taza, a nosa taza do Té con Gotas, que reciben todos aqueles que se fagan que sexan os nosos Amancio Ortegas, que se fagan a maior suscripción do noso Patreon, así que, se acertades, podes levar esta taza. Pero que teñen que facer para participar neste sorteo, Duarte? Vale, pois isto é un sorteo só de Twitter. Se tedes outra rede social, pois tedes que abrir Twitter, porque non queremos andar tampouco pendientes de Facebook e Instagram. Tedes que tuitear co hashtag porra Té con Gotas e bueno, nós xa aí veremos cal é a vosa predición. Non valen horquillas, teñen que ser resultados exactos, así que nada de poñer PP entre 37 como acabamos de facernos agora. Entre 37 e 40. Pois moi ben, gracias por participar. Non, queremos resultados exactos. E a quen acerte, pois darase a taza. E se acerta máis de un, pois sortaremos a taza entre os ganadores. Pois nada, con isto podemos comezar xa a nosa cobertura especial do Té con Gotas das eleccións galegas, non? Empezamos, dentro intro. Think about Brexit. What's that? Order! The nose to the left, 432. With the light, with the music. Very welcome everybody here. A Brexit question in English, if you don't mind. Bueno, no, hombre, no vamos a hacer. Venga, adelante. ¿Quiere usted hacer el puñetero favor de largarse de aquí y de... No va usted a hacer nada ya. You like a cup of tea? Yeah, sure. Go on, have a cup of tea. Thank you. Pois, como dicíamos na intro, benvidos ao noso primeiro Té con Gotas especial sobre as eleccións autonómicas do 12 de xullo. Este vai ser o primeiro episodio dunha serie de podcast nos que imos falar con candidatos á presidencia da Xunta para saber que propostas teñen con respecto á diáspora galega, con respecto á comunidade galega migrada no exterior. Porque a verdade é que un tema do que non se fala moito nos medios tradicionais, os medios, pois que están baseados en Galiza, non adoitan cubrilo con moita intensidade e nos queremos achegar un pouquiño máis de luz para saber que propostas teñen para todos os que vivimos fora e tamén para axudar a xente que está fora a tomar unha decisión sobre cal é o partido que representa mellor os seus intereses tamén como emigrados, non? Que en moitos casos pois teñen a súa particularidade, non? E as súas necesidades específicas. Pero claro,
Isto tamén implica un salto cualitativo para nós, porque, como vos dicía, imos facer entrevistas a varios candidatos á presidencia da Xunta, implica tamén pois, máis tempo de documentación, máis tempo de logística, vos podedes imaginar todo o que implica lidiar cos departamentos de prensa ás veces para lograr unha entrevista con candidatos, e claro, iso representa un esforzo maior para nós, pero tamén fai falta máis cartiños para que todo saia ben, non é? Sí, xa vos metemos a promo antes de ofrecervos ningún contido. Como ben dís, Miguel, isto é un salto cualitativo. E se queredes axudar a apoiar ou a manter un podcast como este e animarnos a que sigamos facendo cousas máis innovadoras e cousas máis novas como esta, pois podedes suscribirvos na nosa conta de Patreon en patreon.com/tecongotas, onde a través dunha suscripción pois que pode oscilar entre os seus $50 ao mes hasta os $10 ao mes, pois podedes axudar a manter un podcast independente que este suficientemente motivado pois para seguir traendo novas cousas, novos proxectos, novas ideas. De feito, aínda que non podo de momento adiantar nada, Miguel e máis eu temos xa moitas cousas pensadas para a próxima tempada, unha vez que volvamos das vacacións do verán. Así que se queredes axudar a manter o Té con Gotas, por favor, ide a patreon.com/tecongotas e subscribidevos. Pero bueno, volvendo, xa deixando de lado a promo e volvendo ao que nos ocupa, a quen imos entrevistar hoxe, Miguel? Pois hoxe imos entrevistar a Antón Gómez Reino, que é o candidato á presidencia da Xunta por Galicia en Común. Os que sigades un pouco a actualidade política galega saberedes que Galicia en Común é a candidatura que promoven Podemos, Esquerda Unida, a Nova e algunhas mareas municipais, como é o caso da Marea Atlántica ou de Compostela Aberta. Pero, ollo, aínda que os actores parezan os mesmos ou sexan os mesmos en moitos casos, non se pode confundir a esta candidatura de Galicia en Común a Nova Mareas con En Marea de hai 4 anos. No? A En Marea de hai 4 anos agora mesmo unha organización independente que leva pois xente próxima a quen era ao que era o anterior candidato, a Luis Villares, e van ir nunha candidatura diferente a Galicia en Común. Van ir preséntese como Marea Galeguista en coalición con outros partidos minoritarios como Compromiso por Galicia. Así que falamos de dous partidos distintos. De feito, a esta Marea Galeguista que falamos, as enquisas danlle 0 deputados de momento. Agora ben, Galicia en Común sí que parece que ten algo máis de éxito nas enquisas. Estaba lle botando un ollo antes ao Tracking Diario que publica a Sondaxe, que é a empresa demoscópica de La Voz de Galicia, e a horquilla ao longo desta semana está sendo entre 6 e 8 deputados, máis ou menos. Dependendo do día, sube un pouquiño ou baixa un pouco. É unha diferencia importante a respecto do que sacaron hai 4 anos, que eran 14 deputados. Así que perderían aproximadamente a metade da súa representación. E claro, perder tanto voto ou non reter tanto voto é un problema. Creo lembrar, Miguel, que ti esta semana publicaches un chío en Twitter, pois no que afondabas un pouquiño no trasvase de votos entre partidos. Que lle pasa a Galicia en Común? Sí, cos datos que sacou o CIS a semana pasada, a verdade é que Galicia en Común é a candidatura que menor porcentaxe de votos retén con respecto ás últimas eleccións xerais de 2019. Só retería nestas autonómicas o 20% dos votos. En concreto, o BNG roubaríalle o 40% dos votos que foron nas xerais para Galicia en Común, agora irían para o BNG. Entón, bueno, é curioso, non? Que neses trasvases de votos teñan tan pouca capacidade de reter, e despois tamén outro 20% aproximadamente se lles iba ao campo dos indecisos, non? De xente que non sabía aínda que votar. Entón, bueno, aí parece que teñen traballo que facer para reter a súa base e gañar a xente que parece que non está tan convencida de votalos como estiveran nas eleccións xerais. Se estades indecisos en emigración, este é o podcast para saber máis dos candidatos. A ver, contanos un pouquiño entón, quen é Antón Gómez Reino?
Pois Antón Gómez Reino actualmente é o secretario xeral de Podemos en Galicia e tamén é deputado no Congreso dos Deputados por Galicia en Común. Xa leva anos sendo deputado. Cando se presentaran como En Marea ao Congreso tamén saíra elixido e é unha persoa que leva aparecendo no mundo da política galega, eu diría que desde 2015, cando comezou a constituirse a Marea Atlántica na Coruña. El foi unha persoa que estivo implicada nese proceso, a pesar de que non chegou a ser nunca concelleiro, e desde entón, máis vinculado con Podemos, pois finalmente acabou sendo elixido deputado no Congreso dos Deputados ata agora, que tamén quere dar o salto á política galega liderando a candidatura pola Coruña de Galicia en Común. Tivemos a conversa que vades escoitar agora con el a semana pasada, antes de que se presentara o programa electoral da súa candidatura, e isto foi o que nos contou. Que tal, Antón? Hola, moi boa tarde ou moi boa cando se emita e ben, aquí estamos xa digamos que no período de desconfinamento no noso país e entrando, por certo, nun momento de suño de borrasca atlántica, pero ben. Bueno, antes de entrar en Fariña, foi noticia que estiveras infectado con isto do coronavirus. Imaginamos que xa está todo ben, que non hai ningún tipo de secuela, ou si? No, bueno, secuela, no meu caso, hai unha secuela parece que socialmente positiva neste momento e é que teño moitos anticuerpos porque ademais me chamaron para donar plasma, me fixeron polo tanto a análise de sangue e teño pois anticuerpos, o cal pois parece ser, segundo cando comento, que é algo positivo. Mais alá diso, pois bueno, creo que nada, pois como todos e como todas, pasei así uns meses en confinamento e agora xa pois traballando na precampaña. Bueno, pois falando da campaña, a primeira pregunta que che queríamos facer é explícanos brevemente que ofrece Galicia en Común en estas eleccións á emigración galega que está no Reino Unido. Eu creo que o que temos que ofrecer desde Galicia en Común, pero non só, sino o conxunto de forzas progresistas, pois o que temos que ofrecerlle é un país novo, diferente ao que voltar. Creo que ese é, digamos, o reto político que temos por diante, desde Galicia en Común, pero tamén desde o conxunto de forzas progresistas, ¿no? Creo que máis alá das políticas concretas, que despois seguro que falaremos, pois creo que é evidente que o que se trata é de revertir a situación no que ten que ver, pois evidentemente, con emprego, con situación laboral da xente moza, con oportunidades de vida, en definitiva, para que, bueno, a nosa xente que agora mesmo estades pois traballando, vivindo, buscando a vida, non? Neste caso, pois en Inglaterra ou nas diferentes nacións do Reino Unido ou en outras partes do planeta, poidades non simplemente pensar en volver ao país como un sacrificio, sino pensar en volver ao país como unha oportunidade de vida como debería de ser, non? Eu creo que eso é, digamos, que o fundamental. Creo que é evidente que hai unha serie de elementos que ademais saen en moitas das enquisas, non? Cando se pregunta, neste caso, non a xente que está na diáspora, pero si a xente que está no país, que recurrentemente no que ten que ver co marco competencial da Xunta de Galicia saen como as preocupacións fundamentais, sai o paro, evidentemente, a situación económica, pero sai a sanidade, sai, evidentemente, a educación, e sai, bueno, a cuestión tamén demográfica como un problema de país, non? Todas elas son materias competenciais da Xunta de Galicia, todas elas, pois tanto sanidade como educación e todo derivado, non? Que ten que ver con o ámbito universitario, con o ámbito de investigación, pois bueno, son ámbitos nos que tivemos particularmente durante estes 10 anos un goberno ausente, non? Da execución das súas competencias. E creo que, bueno, o que Galicia en Común pretende, evidentemente, somos conscientes da man do resto de forzas progresistas do país, do BNG e do PSDG, é construir un país novo e diferente, onde haxa alternativas de vida para o conxunto da xente que está desfora, e teño que dicilo tamén con total, bueno, claridade, especialmente para a xente nova que tivechedes que abandonar o país. Claro, falabas hai un momento do emprego e da calidade dese emprego. Unha cousa que sempre comentamos moito, Miguel e eu, pois, neste podcast, é cales serían as primeiras medidas que se toman para crear este emprego de calidade do que falamos, máis alá, pois, digamos, as ofertas públicas de emprego. Que medidas concretas aplicaría Galicia en Común pois para crear estes postos de traballo de calidade que
fagan que a xente non só, como dis ti, volva por un sacrificio, senón que queira volver. Sí, eu creo que, máis alá de cuestións concretas, eu creo que estamos falando de elementos estruturais, non? Estes días, non? Vemos, ou estas semanas, estes meses, precisamente, pois estamos vendo, eu particularmente, ademais, o vin e de alguna forma estudei en primeira persoa como presidente da Comisión de Traballo do Congreso, pois como tanto na comparecencia do Ministro de Seguridade Social como na Ministra de Traballo, pois o que pon de relieve é algo obvio e evidente, que a destrucción masiva de emprego que sufrimos no noso país e no conxunto do Estado nestes meses ten que ver con todo ese emprego liso, emprego basura, emprego precario, que basicamente o que fai que o modelo, digamos, laboral agora mesmo sexa absolutamente non só obsoleto, non? Sino sobre todo, bueno, que non permita construir un futuro para o conxunto da xente nova, non? Eu creo que, ademais, o dicíamos moitas veces e o sabe ben toda a xente nova. O que non pode ser... por certo, esta semana, nun debate parlamentario, coincidían, curiosamente, forzas da dereita, da extrema dereita, e algunha forza teóricamente progresista, non? Que cando se falaba do ingreso mínimo vital, que evidentemente unha medida que o que vaya a combatir a desigualdade xerada por tantos anos de neoliberalismo, dicían que a mellor política, non, para combatir a desigualdade era o emprego digno. E isto é absolutamente verdad. O que chama a atención é que o diga precisamente a dereita. Eu creo que o noso país ten que abordar, indo concreto, pois, bueno, un cambio de modelo productivo. Creo que é evidente que o que necesitamos en primeiro lugar e máis nun momento de reconstrucción económica e social de Galicia, é unha intervención pública decidida da economía, e iso non quere dicer simplemente poñer recursos públicos a disposición, digamos, da economía privada. Iso quere dicer precisamente pois, que o público ten que participar activamente, non, da economía e tamén da economía privada cando é necesario. Creo que é evidente que necesitamos, nunha situación como a actual no noso país, despois de moitos anos de deslocalizacións, necesitamos relocalizacións e un proceso de reindustrialización do noso país. Creo que, bueno, hai moitísima xente que, bueno, que tamén no noso país os sectores productivos primarios, pois, bueno, necesitan evidentemente pois dun goberno que os defenda, que os potencie e que tamén nese ámbito, pois, bueno, digamos que vaya a pelear no ámbito europeo, e despois necesitamos evidentemente medidas que teñen que ver pois co que falábamos antes, non? Fomento da investigación. Temos, bueno, un tecido investigador moi importante que, como se sabe perfectamente, pois estamos desplegando por moitas partes do planeta. Por lo tanto, que necesitamos é, bueno, poñer cartos no ámbito investigador, e despois moitos dos sectores, ademais, públicos que nestes meses vimos como absolutamente esenciais. Falo da sanidade, pero tamén falo da educación, pois moitos deles, ademais, sufriron pois a sangría da emigración, cantos rapaces, cantos rapazas, mozos e mozas, pois médicos, enfermeiras, etcétera, do noso país están agora mesmo fora, e ademais nos atopamos que nun momento no que hai que reconstruir o tecido da saúde, da sanidade pública no noso país, pois incluso se está empezando a falar da posibilidade de que haxa carencia de profesionais, non, para a sanidade pública galega. Por lo tanto, temos que poñer tamén, bueno, medidas para que toda a nosa xente nova que está agora mesmo fora do país, noutras sanidades ou noutras universidades, poida volver dunha vez por todas ao noso país con oportunidades de vida. E falando dese cambio do modelo productivo do que mencionabas, é algo do que tamén dá moita a sensación de que xente de distintas forzas políticas e distintas ideoloxías leva comentando de que é importante cambiar o modelo productivo xa case esa crise de 2008. Na túa opinión, nos primeiros 100 días dun goberno de Galicia en Común, de todas estas cuestións que comentaches, cal sería a primeira política que aplicarías nos primeiros 100 días para comezar pois cun cambio do modelo productivo, que evidentemente é algo que leva tempo? Sempre negome un pouco a dicir cal sería a medida, non por primeiro porque ademais, xa que estamos aquí en confianza neste podcast, non? Primeiro porque eu creo con total claridade
que si algo sería positivo, sería unha mensaxe positiva para o conxunto da cidadanía progresista do noso país, sería que as forzas progresistas, que evidentemente estamos chamadas a cooperar e a gobernar, pois, por exemplo, fóramos quen de ter un decálogo de goberno pois previo incluso a campaña electoral, que dera unha mensaxe clarísima aos galegos e as galegas de que, bueno, despois de que do 12 de xullo, si gañamos as eleccións ao bloque progresista, non nos vamos a pelear por consellerías, sino que en todo caso vamos a traer os deberes feitos a nivel programático. En todo caso, dito isto, bueno, levamos unha medida que creo que sí que é moi importante, que ten que ver, bueno, coa xente moza, pero que tamén ten que ver ten digamos, un capítulo que ten que ver coa xente que está desfora, que está desemigrados e emigradas, ¿no? E é unha medida que, bueno, unha serie de paquetes que teñen o compromiso de que no primeiro ano da legislatura se poida garantir que todo menor de 30 anos do noso país que así o desese se poida emancipar e, polo tanto, poida ter acceso a unha vivenda. Evidentemente, estamos falando de unha vivenda en réxime de alugueiro. Ademais diso, pois no programa tamén levamos pois un plan de retorno, onde, entre outras cousas, pois se fala de facilitar as persoas que retornan pois acceso a vivenda, de protección oficial, pisos tutelados ou axudas para o alugueiro. Pero, en definitiva, esa creo que podría ser unha medida moi positiva, pois para que toda a xente que agora mesmo está desfora puiderades, digamos, que virar a brúxula e pensar en volver ao país con un dereito a vivenda garantido ou unha posibilidade de vivenda, digamos, que garantía nunha situación como esta. E o digo de verdade, que son moitas as medidas para cambiar o sistema productivo do país. Cal sería a primeira? Pois non o sei. Se me preguntaras agora mesmo electoralmente, pois te diría probablemente nos levamos, porque levamos no programa, unha lei antideslocalizacións e probablemente pois agora mesmo podería ser unha das medidas que habría que despregar no primeiro momento, entre outras cuestións, porque o día 12 de xullo intúo que lamentablemente a situación da planta de Alcoa San Cibrao, da planta de Aluibérica na Coruña, pois non vai estar solventada e, como sabedes, o artigo 30 do Estatuto de Autonomía de Galicia di que a Xunta de Galicia ten plenas competencias en materia industrial, en materia, de política industrial no noso país e, polo tanto, bueno, creo que unha das primeiras medidas tamén podría ser poñer en marcha unha lei antideslocalizacións que fala de que aquelas empresas que están no noso país que, bueno, despois de, ademais, en moitos casos de favorecerse e de beneficiarse de axudas públicas, non podan deixar o noso país, como teñen, por outra parte, gobernos estatais como francés ou como alemán ou como italiano. En todo caso, insisto, esa é unha, digo que por actualidade no que ten que ver coa situación do sistema de produción de aluminio primario no noso país, pois podría ser unha das medidas, pero creo que o fundamental, insisto niso, creo que nós estamos traballando por iso e sería moi bo que as tres forzas progresistas do país tiveramos un decálogo de goberno asinado previamente. Creo que sería unha mensaxe magnífica, non só para as que estades fora e para a vontade de pedir o voto e votar, sino para o conxunto de galegos e galegas progresistas que queren un cambio político no país. Mencionabas agora a cuestión do retorno e das propostas para o retorno de migrantes a Galicia. Este é un tema bastante recorrente. De feito, bueno, o goberno central co PSOE en 2009 aprobaron un plan retorno, é algo que levan prácticamente todos os partidos, mesmo, bueno, pois a Xunta de Galicia nos últimos anos veu publicitando un pouco como medida estrela este programa de bolsas para que galegos no exterior ou descendentes de galegos puideran regresar a Galicia para estudar un mestrado nalgúna das tres universidades galegas. Se existise algo así como un plan retorna galego de Galicia en común, cal sería ou cales serían as medidas estrela dese plan? Mencionaches o tema das axudas ao alugueiro, non sei se sería esa ou podes facer máis fincapé en algunha outra? No, que pasa que eu creo que na propia pregunta iba a resposta implícita, ¿no? Os programas, ás veces, que dizer, evidentemente os programas son moi importantes, pero, como sempre sucede, de nada vale ter un pacto de Estado contra a violencia machista si logo lo dotas de 0 euros. Ou de nada vale ter no programa político do Partido Popular, que goberna a Xunta de Galicia desde fai moitos anos, ou do resto de partidos políticos, un plan retorno, si despois, en realidade, non tes o compromiso claro de dotalo de partidas orzamentarias, pero con decisión política,
Entón eu creo, claro, nós claro que levamos un plan de retorno con unha serie de cuestións, ou levamos, por exemplo, pois unha Secretaría Xeral diferente a que hai agora mesmo, que é Secretaría Xeral de Migración, e sería unha Secretaría Xeral de Ciudadanía Migrante, bueno, unha serie de cuestións, un paquete de medidas, pero como dicía, creo que o fundamental dun plan retorno que realmente se crea, que temos que apostar, porque, bueno, a nosa xente moza e non tan moza, que está agora mesmo fora xerando valor, xerando riqueza e desenvolvendo a súa vida a volte, para iso fundamentalmente o que se necesita é unha inxente movilización de recursos públicos. Antes falaba da intervención pública, non? Da movilización de recursos públicos, da intervención pública na economía. Creo que agora mesmo, fronte á crise do 2008, onde é evidente que, bueno, como saímos dela, non só no Estado español e no noso país, sino no conxunto do continente, con recortes, con austeridade, no noso país con reforma laboral. Creo que é certo que agora, máis alá de que as dereitas conservadoras están tratando de reinstalar os seus marcos, bueno, creo que hai un marco favorable para que non, digamos, que as políticas de austeridade teñan un máis difícil, non? Triunfar no ámbito legislativo e no ámbito político. Pero, insisto, creo que o fundamental é que o plan de retorno que, bueno, o plan de retorno que propoñemos desde Galicia en Común e que teremos que pactar, esperamos cos compañeros do BNG, cos compañeros do PSDG se estamos no goberno, se dote de recursos, porque antes falabas e xa me calo, non? Pero falabas desas bolsas da Xunta de Galicia, non? E teño que dicir que é certo que eu xa non estou en idade académica estritamente, pero non coñezo moita xente que fora beneficiaria de todas estas axudas e bolsas. O que coñezo máis ben e o que creo que todos sabemos perfectamente, e se miramos o IGE así o vemos, é que o que temos é un déficit de xente que marcha e non temos ni en ningún caso un superávit de xente moza que volve ao país. Xa, pero máis alá do cambio de nome da Secretaría Xeral e de que se dote de máis fondos, nese paquete de medidas concretas que mencionabas, cales serían as medidas principais? Digo para que nos estea escoitando tamén se poida facer un pouco unha idea de, vale, vai haber máis orzamentos, pero para facer o que? Bueno, falábamos de vivenda, creo que todo o que ten que ver con as políticas que interesan a xente moza. Que interesa a xente moza? Bueno, falaba de investigación primeiro, creo que hai moitísima xente que agora mesmo está en ámbitos, digamos, de investigación fora do país e que debería de volver. Falábamos de elementos que acaben dunha vez por todas coa precariedade laboral que hai no noso país. Creo que, bueno, o Estatuto de Autonomía tamén nos dota de autoridade laboral e en moitos ámbitos, e creo que é evidente que hai que reformar o que ten que ver co ámbito laboral para impedir que a xente nova este na situación de precariedade que está no noso país. E, en definitiva, bueno, estamos estes días precisamente acabando non só o proceso do programa electoral, sino un plan de choque que tamén queremos presentar en paralelo ao propio programa electoral e que estamos adaptando, pero, bueno, medidas, en definitiva, vinculadas a que a xente nova poda desenvolver de novo a súa vida no noso país. Un tema recorrente tamén para bueno, todas as comunidades galegas no exterior adoita ser o tema da comunicación, ¿no? A comunicación e os conexións entre Galiza e o Reino Unido. Nos últimos anos tense falado moito pois das a falta de cooperación entre os 3 aeroportos galegos, entre os concellos, entre a Xunta de Galicia, subvencións a unhas aerolíneas para beneficiar a certas conexións. Aconteceu co caso de Vigo, por exemplo, que había un voo directo a Edimburgo bueno, subvencionado que durou uns meses en canto o Concello deixou de poñer cartos aí. Non sei se desde Galicia en Común hai algún tipo de plan para mellorar, para facer máis estables, máis asequibles, máis frecuentes as conexións entre Galicia e os aeroportos británicos neste caso. A verdade é que, bueno, creo que o que deberíamos de, en primeiro lugar, é de ofrecer aos galegos e as galegas que están no exterior agora mesmo, e ademais os que estades no Reino Unido e con toda a situación derivada do Brexit, non? É o noso compromiso respecto de que teñades, ademais de posibilidade de, digamos, de volver, visitar a familia, pues todos os dereitos de ciudadanía garantidos, ¿no? En unha situación como esta. Eso é o primeiro. Sobre o que me dis ao respecto dos vuelos, bueno, creo que é evidente que hai que garantir que a xente que este fora poda ter un vínculo
poda non desvincularse, non, da súa comunidade humana, da súa familia, da súa xente, e que, polo tanto, pues, bueno, creo que sí que estaría ben estudar medidas que permitan, bueno, pues unha posibilidade de voltar á terra sin perder ese vínculo. En todo caso, bueno, creo que, insisto, o mellor que se pode facer para pensar que a xente que está fora podades volver bueno, cambiar o país, dar alternativas de vida e que, bueno, podades desenvolver ou se poda desenvolver o percorrido vital no país e non no outro lugar, non? Mais alá de que, evidente, que é positivo e é necesario que non se rompan os vínculos ca xente que está desfora. E, bueno, non Eso sería sí, a partir de agora poderedes volver, xa sabedes, ao aeroporto Rosalía de Castro. Non é todo, pero é un avance. Algo. Bueno, dicía que non sería unha entrevista sobre migración sen preguntar ou sen falar sobre voto migrante, non? Que é un tema que ademais estivo moi candente últimamente por unhas certas declaracións que se fixeron na Radio Galega dun músico argentino, non? Que lembraba como hai uns anos nalgúns actos a comunidade galega se lles pagaba $50 para ir a votar pois por Manuel Fraga, non? Nas eleccións autonómicas. Se falamos de voto rogado, desde que esta medida se aplicou, prácticamente todos os partidos que inicialmente apoiaban pois se foron desvinculando pouco a pouco. De feito, vos, xunto co PSOE en Madrid, fixechedes unha proposta de lei que, bueno, aínda non se chegara a aplicar, solicitando a derogación, non? Do voto rogado. Que medidas pois tomaríades para derogar o voto rogado, pero ao mesmo tempo evitar que se cometan pois as fraudes que estaban tan documentadas que sucedían no caso galego? Sobre esta cuestión, digamos, do voto rogado, pois creo que moitos e moitas as que estades fora, pero tamén os que estamos no país, non? O vivimos, ademais, se non en primeira persoa do singular, si do plural, non? Eu, tanto a miña irmá leva anos vivindo en África, leva anos sin poder exercer o dereito ao voto, e o meu pai, que vive tamén fora do país, pois estivo durante tamén bastantes anos sin poder votar, non? Entón, bueno, eu creo que, en definitiva, ao respecto do voto rogado, creo que máis alá de que nun momento dado moitas forzas progresistas si entendían que había que acabar que o voto rogado podía ser unha medida, non? Para acabar co sistemático fraude que, como comentábades, sucedía no noso país, especialmente pois en América Latina, particularmente en Argentina, pois agora mesmo pois se ve que o que falle, bueno, non, digamos que non é especialmente a mellor ferramenta para acabar coa fraude, e ademais o que fai, sin embargo, si é, bueno, baixar moitísimo, non? A participación da nosa xente fora. Nos creemos que, por unha parte, bueno, o que hai que facer é diseñar un sistema que reduzca a burocracia, que facilite por unha parte a recepción do propio procedimento, non? Das papeletas, e sobre todo ampliación de prazos, flexibilidade e sobre todo tamén unha disponibilidade de recursos humanos e materiais máis importantes por parte, neste caso, de quen ten que facilitar que, no caso da xente que está desfora, facilitar e garantizar as garantías democráticas que as autoridades consulares, non? Entón, bueno, eu creo que nese sentido, ademais, tendo en conta que nas últimas eleccións nas que houve un vuelco progresista no noso país, tivemos que estar esperando unhas cantas semanas a que chegara o voto cera para saber si derrotáramos ou non, como finalmente se sucedeu felizmente a Manuel Fraga Iribarne, pois creo que sería positivo que bueno, nas próximas eleccións autonómicas no noso país houbera un sistema sin voto rogado, pero con maiores prazos, maiores medios humanos e materiais nos ámbitos consulares para que toda a xente que está fora puidera votar e, bueno, en definitiva, garantías para que todos aqueles que queredes votar podades facelo libremente e para que non suceda o que estivo sucedendo durante moitos anos na comunidade galega, especialmente nun país como Argentina, donde, bueno, pues as diferentes redes clientelares do Partido Popular funcionan. Non só estaba agora falando e me acordaba
tamén desa situación na que a propia esa noticia, esa información que non foi directamente despendida por parte do Partido Popular, non, de financiación da campaña das autonómicas de 2016 do Partido Popular, en parte por fondos que tiñan que ver con bueno, unha fundación venezolana. Bueno, eso xa sei que é outra cousa, pero creo que temos unha comunidade exterior moi relevante e deberíamos de, digamos que de establecer medidas tamén de regeneración democrática para todo o que ten que ver con a nosa relación con esa xente que está fora. Claro, pero perdoa que che insista no tema da fraude, Sí. pero claro, nunha comunidade como a galega que ten o 17% do censo está no exterior, é particularmente importante, máis que noutras comunidades no Estado, pois que ese voto se produza con todas as garantías. Entón, a min gustaríame que se podeses clarificar un pouquiño que tipo de medidas concretas habería pois para evitar, por exemplo, que unha persoa que xa faleceu e que aínda non este actualizada no censo electoral, pois que reciba as papeletas de votación, que é o que pode pasar se as papeletas se envían de oficio, como xa pasou con moita frecuencia en períodos anteriores. O censo electoral galego tiña unha desproporción, non, de xente maior de 100, 105 anos, que claramente era problema de que o censo non estaba actualizado. Que medidas tomaríades, entón? Actualizado. Bueno, creo que o que hai que facer agilizar, non? Todo o que ten que ver con todo ese tipo de documentacións e ten que ver con, bueno, fundamentalmente con reforzar a conexión co ámbito consular, non? Que non pode ser o que estás dicindo ti, non? Que en Argentina particularmente estivera votando sistemáticamente moitísima xente que xa está falecida, non? O que pasa que sí que é certo que, bueno, non deixa de ser un pouco dramático que no país no que había este fraude electoral sistemático, agora mesmo vayamos a ter precisamente unha posibilidade tamén, ou polo menos non sei se de fraude, pero unhas enormes presións no que ten que ver co voto por correo no noso país, onde precisamente todos os sindicatos do ámbito de correos están denunciando a situación, non? Pero bueno, xa digo, creo que, bueno, o que dicía, reforzar, aínda que neste caso non é unha cuestión que dependa da administración galega, creo que hai que reforzar todos os elementos consulares para actualizar todos os censos e para ter garantías de que quen vota o fai individualmente, libremente e ademais efectivamente con coñecemento do que fai. Hai certos países onde, falando do voto emigrante, a nacionalidade está desvinculada do dereito ao voto, no que pode ser descendente de cidadáns suecos, ter un pasaporte dun certo país, pero non podes exercer o dereito ao voto só por iso, senón que precisas ter vivido nese país durante un certo período da túa vida para, bueno, polo menos ter un tipo de vinculación vital, non? Serías partidario de aplicar algo así? Se chegaras á presidencia da Xunta, serías partidario de implantar algo similar no caso galego, no caso do Estado español tamén? Creo que cando se legisla neste ámbito e en xeral hai que legislar, digamos que afinando moito, non? Eu creo que é evidente que, bueno, que a persoa que vota ten que ter un coñecemento, ten que ter, digamos que unha relación evidentemente neste caso con o noso país, non? Tamén é certo que, bueno, pois, por exemplo, nas comunidades, eu estive fai uns poucos meses precisamente visitando a comunidade galega na Argentina, en Buenos Aires e en outras partes en La Plata, en diferentes partes, non, de Argentina, e é certo que hai unha parte desa comunidade que pese a non ter vivido, pues, ten unha relación profundamente activa con o noso país e ten, ademais, non só unha vinculación, sino incluso en moitos casos posición política moi clara e fundamentada ao respecto de todo isto. Entón, creo que hai que sentarse, creo que hai que, bueno, legislar e probablemente neste ámbito tamén habería que estudar cousas que se están facendo e que non funcionan mal en outros lugares, non? Como pode ser, ben sabedes, en Francia, outros países que teñen circunscripcións exteriores e este tipo de cuestión. Bueno, creo que, en definitiva, habería que sentarse, analizar a situación e, sobre todo, chegar a un acordo político a poder ser entre as diferentes forzas do país para actualizar todo o que ten que ver co voto exterior, claro que sí. Moi interesante este chamamento a ter un debate sobre o
o voto exterior, que desde aquí, desde o Té con Gotas, creemos que é algo moi necesario, e desde logo animamos a todas as forzas a que se sumen a participar deste debate. Ímolo deixar aquí a Antón Gómez Reino. Moitísimas grazas por participar nesta entrevista do Té con Gotas e moita sorte coa campaña. Moitísimas gracias a vos e nada, sobre todo gracias por este programa, por darnos a oportunidade de falar e por seguir construindo o país aínda que o país probablemente non vos trate tan ben como debería. Pois isto foi o que nos contou Antón Gómez Reino. Como avisamos antes, esta foi unha entrevista que fixemos antes de que se publicase o seu programa electoral, así que había, bueno, algunhas das propostas a que nos falaba, pois non puidéramos ou non tiveramos a ocasión de velas ou de lelas no seu programa electoral. Así que o que fixemos, pois entre esta entrevista e agora, foi si botarlle un ollo a ver cales eran as principais propostas ou a ver se había algún detalle a maiores sobre política migratoria ou outro tipo de políticas que non comentase durante esta entrevista. Unha das cousas das que máis falou Gómez Reino é da política de vivenda, non? E de cal iba a ser a política de vivenda de Galicia en Común. Ti, Miguel, que piches no programa que engadise algo máis de contexto que nos acaba de contar Gómez Reino? Pois a ver, non hai moita concreción nas propostas e en concreto nesa idea, nesa proposta que falaba de que no primeiro ano de mandato se garantiría o dereito de todos aqueles menores de 30 anos a poder independizarse en réxime de aluguer. Non hai nada concreto sobre esa cuestión, pero bueno, si se fala, por exemplo, da aprobación dunha lei de vivenda de Galicia, a pesar de que non se dá moito detalle do contido, dice que terá en consideración propostas da PA e de Stop Desafiuzamentos, que se vai traballar nun incremento do investimento en vivenda, do parque público de vivenda, máis axudas á xente que ten que pagar un alugueiro e que foi golpeada pola crise do COVID e que viron, bueno, pois sustancialmente reducidos os seus ingresos mensuais. Tamén se comprometen a non autorizar a compra de vivenda de protección por parte de fondos voitres nin sociedades anónimas, cotización de inversión mobiliaria, as coñecidas como SOCIMIS. Entón, bueno, esas son así as principais propostas que traen en materia de vivenda. A min chamoume tamén a atención outra das promesas que nos comentara, a de aprobar unha lei para impedir as deslocalizacións de empresas, non? Pero non atopamos moito no programa sobre iso, non? Non, miramos pois eso, límbolo nas distintas seccións sobre, bueno, industria ou de recuperación económica, e a verdade é que tampouco vimos ningunha concreción a ese respecto. Pero bueno, igual é que se nos escapou, así que se alguén lee o programa de Galicia en Común e ve esa parte, por favor que non lo faga saber, pero é verdade que un non no que lín non atopei ningunha referencia a esa legislación para frear as deslocalizacións. Sí, eu tampouco. E con respecto á diáspora, sí que falan do Plan Retorna, de poñer en marcha un Plan Retorna para favorecer o regreso dos galegos emigrados, pero tampouco se concreta máis alá de cal sería o contido ou cal serían as principais medidas, pero bueno, sobre iso, pois algo nos contou Antón na entrevista. E tamén se ten que digo unha cousa sobre os Plan Retornas, é algo que ahora mismo todas as administracións teñen e todos os partidos levan no programa. Entón, máis que simplemente falar dos plans de retornos, en algún momento habería que empezar a mirar cales foron os que funcionaron algo mellor, pero ese debate para outro día. Pois ata aquí o noso primeiro Té con Gotas especial Eleccións Galegas. Xa sabedes que se queredes poñervos en contacto con nós, darnos feedback, a vosa opinión sobre estes programas, podedes facelo a través do noso Twitter, a través do noso Facebook ou do noso Instagram, e se queredes mandarnos un correo tamén nos podedes contactar en tecongotas@gmail.com. Como comentábamos ao principio, tamén temos conta en Patreon, podedes facervos socios do noso podcast en Patreon, tedes 4 modalidades, desde $2,5 ata $10, e en función do que acheguedes non só estaredes contribuindo ao noso podcast, senón que tamén teredes acceso aos podcasts, os Tés en Gotas, que son contido exclusivo para suscriptores, e tamén, en función do que acheguedes, podedes recibir un autocolante do podcast, un imán ou mesmo unha taza. Así que nada, a próxima semana continuaremos con este especial Eleccións Galegas e teremos con nós a candidata do BNG á presidencia da Xunta, Ana Pontón. Así que escoitámonos a semana que ven.